Este ano 2023 dedícase o Día das Letras Galegas a Francisco Fernández del Riego pola súa defensa da nosa lingua e a nosa cultura. Francisco foi un dos inspiradores da creación do Día das Letras Galegas, do que se cumple o seu 60 aniversario. Francisco Jesús Benito Antonio Fernández del Riego naceu na localidade de Luguesa de Vilanova de Lourenzá un 7 de xaneiro de 1913. Era o primoxénito dos 11 fillos e fillas de Vicente Fernández e Amada del Riego. A proclamación da Segunda República o 14 de abril de 1931 pillou a toda a familia de Francisco en Madrid. No verán dese mesmo ano, e para a celebración do Día de Galicia, Francisco izou a bandeira galega no balcón do Consello da súa vila natal, Lourenzá. O 1 de xaneiro de 1932, Francisco ingresou no Partido Galeguista, chegou a ser secretario xeral do Estrella, a súa organización juvenil e primeiro secretario xeral da Federación das Mocedades Galeguistas. O Partido Galeguista creouse na cidade de Pontevedra a finais do ano 1931. Entre os seus membros estaba Alfonso Castelao, Alexandre Bóveda e Álvaro Cunqueiro. O partido disolveuse o 25 de xullo de 1950. Durante a súa estancia en Santiago, Francisco ingresou no Seminario de Estudos Galegos, unha organización creada o 21 de outubro de 1923 polo galeguismo para o estudo e a divulgación do noso patrimonio cultural e a formación de investigadores. O seu primeiro presidente foi Armando Cotarelo Valledor. Despois do golpe de Estado de 1936, as autoridades franquistas inhabilitan a Francisco para seguir dando clases na universidade. Chámano a filas e destínano a diferentes localidades: Sevilla, Salamanca, Zaragoza, Valdeodras e finalmente, en 1939, a Vigo. En Vigo entra a traballar como pasante no bufete de Paz Andrade. Compatibiliza este traballo co de profesor nos colexios Mezquita e Labor. En 1940 casa con Evelina Arbella, a que coñecera durante a súa estadía en Valdeorras. A edición de libros en galego despois da Guerra Civil era case nula. Os libros no noso idioma só se editaban no exilio americano e Francisco viaxou a Argentina para ter contacto cos impulsores destas iniciativas, como Luis Seoane. Danzas Populares Galegas foi publicado por Edicións Galicia do Centro Galego de Buenos Aires, na Argentina, no ano 1950. Nesta obra, Francisco Fernández foi un repaso sobre as danzas tradicionais máis representativas do noso país. O 25 de xullo de 1950, no bodegón do Hotel Compostela, en Santiago tivo lugar a Asamblea Fundacional de Editorial Galaxia. A súa presidencia será exercida por Ramón Otero Pedrallo. O primeiro libro publicado pola Editorial Galaxia foi Antífona da Cantiga, de Ramón Cabanillas, e que saíu do prelo en abril de 1951. Trátase dunha selección de case 900 cantigas populares galegas. Na Editorial Galaxia, Francisco Fernández del Riego terá un papel moi importante. Deseña libros, corrixe, atende a correspondencia, leva e recolle envíos de libros e administra o presuposto. A Fundación Penzol foi creada en 1963 para conservar a biblioteca de Fermín Fernández Penzol. Esta fundación ten a súa sede en Vigo e será presidida por Francisco Fernández del Riego ata o ano 2010. Francisco entrou na Real Academia Galega no ano 1960, exercendo a presidencia da entidade de 1997 a 2001. Tres anos despois, en 1963, propuxo a creación do Día das Letras Galegas, coincidindo co centenario da publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro. O 26 de novembro de 2010, aos 97 anos de idade, Francisco faleceu na súa casa de Vigo, tras unha longa vida dedicada a construir unha Galicia dona de seu e deixando unha intensa bagaxe cultural. Thank you.
cal foi a causa a explicación da súa intensa actividade estudiantil? Minha causa son a devoción por Galicia. É dicir, eu tiña conciencia de que Galicia era un país cunhas características diferenciadas de costumbres, de idioma, de xeografía, de economía. É dicir, eu me queria sentir home do meu país. Home do meu país é sentirme galego con proyección universal.